O día 18 deste mes temos unha oportunidade histórica de invertir unha inercia que xa se está dando desde hai 15 anos, onde vemos como neste país non pasa nada, que hai un goberno que non goberna, e sempre presumiron de facer unha boa xestión, hasta o punto que lle ofreceron un traballo en Madrid, agora está traballando para unha señora en Madrid, o anterior xestor deixou un becario no sitio, este fai o mesmo traballo que outro, quer dicir que ningún, isto non sería grave se fose unha xestoría privada, pero estás a falar deste país, Galiza. Temos unha oportunidade do día 18 e non van pasar moitos trens. Hai xente que di que é moi difícil, hai mesmo algúns medios que di que é imposible, pero a verdade é imposible que non se intente, é moi fácil. Colles a papeleta do BNG, métela no sobre e emites o teu voto o 18 de febreiro. Vota Pontón.